A Festa da Ameixa do Carril celebrará o vindeiro 11 de agosto a súa 29ª edición, unha cita centrada na exaltación deste prezado bivalvo. Como sucedeu o ano pasado, a ameixa será xapónica debido á falta de babosa no mercado. Esperemos que todo salga ben. Despois temos o problema de que este ano, debido ás fortes riadas que sufrimos este inverno, a produción de ameixa babosa pois quedou arrasada no 99%. Entón este ano vai ser con ameixa xapónica, que é igual de unha gran calidade, é criada nos parques, é a que está no mercado en toda España actualmente. A Confraria de Carril explica que ten reservados ao redor de 3.000 kilos de ameixa para esta cita. Non haberá cambios nos prezos das racións, que se manteñen a 12 euros. Eso hai que mantelo porque non se pode apretar máis. Como está hoxe en día, ao haber pouca na lonxa, está quizás máis caro que o ano pasado, pero nós vamos respetar o precio por eso, porque é unha promoción, non é un negocio, é unha promoción e nos interesa a todos que se dé a ver e que se probe e que deguste todo o mundo. Como novidade, por primeira vez na súa historia, este ano a festa gastronómica sepárase do capítulo da Orde da Ameixa, que se celebrará o 18 de agosto. Explican dende o Pósito que a decisión se debe aos desencontros coa directiva da Orde, que preside o expatrón carrilexo José Luis Villanueva. O premio que se dou ano pasado a unha mina pois non é unha promoción ni unha promoción que sea válida para eso. Entonces non estamos para nada de acordo co que se fixo. Entón, mentras os dirixentes sean os mismos, sería moi complicado chegar a un acordo. Así as cousas, a intención da organización é devolver o seu carácter máis tradicional e popular á festa, que unha vez máis conta co apoio do Concello de Vilagarcía. É unha volta ás orixes, pois tratar de que sexa unha festa popular que os que saben din que como comenzou, o que si o Concello de logo vai a apoiar, como apoiou sempre esta festa da Ameixa de Carril, que vai a dar, ademais, case o pistoletazo de salida ás nosas festas patronais, as festas de San Roque, e que ademais é unha festa de interés turístico galego. Está previsto que o 4 de agosto se instale unha carpa no centro de Vilagarcía para adiantar a venda de entradas. Ademais, o día da propia festa, 11 de agosto, as billeteiras abriránse ás 11 da mañá. A degustación comezará ás 12 do mediodía. De xeito paralelo, haberá diferentes actuacións musicais para amenizar a cita gastronómica.